Empecé na política fai 4 anos e uns meses. Empecé porque o meu traballo en unha oficina de emprego tocoume vivir directamente a parte máis dura e máis difícil da crise. Toda esa situación, toda esa injusticia que se viviu removeume e fíxome que participara máis activamente da política. Eu nacín en Ourense, nacín no rural ourensán, nacín en Xinzo de Limia, que é o meu concello, e coido que agora, na provincia de Ourense especialmente, nós, os mozos e as mozas, estamos tendo que emigrar e temos medo de que se volva outra vez a repetir ese momento histórico tan penoso no que moitas familias tiveron que marchar para poder darlle unha vida digna a seus fillos. No? Temos moitísima enerxía, temos moitísimas ganas de cambiar as cousas, somos unha xeración que estamos moi concienciada, gustaríame unha Galiza e un modelo que fose diverso, que recoñecese todos os tipos de diversidade, que potenciase, por suposto, a diversidade lingüística, que defendese o galego, que defendese a nosa cultura, que defendese o noso patrimonio, que defendese o noso. Unha Galicia na que mereza moito a pena vivir, porque existen oportunidades. Esa construción dese espazo en vez de igualdade formado por persoas, ese contacto directo, esa permeabilidade coa sociedade está na base do que é En Marea. Quero que os meus fillos sigan optando por vivir na súa terra, que podan sair, visitar outros lugares, pero despois querer volver a casa, non? E iso significa volver a Galicia. Era recuncho do mundo, vemos que hai galegos e galegas con ideas innovadoras, con ideas triunfadoras, xente moitas veces feita a si mesma, xente, polo tanto, emprendedora, xente que non se rende, xente ilusionada, xente tenaz, constante. Ese é o mellor activo que temos. A pena que temos é que hasta ahora non tivemos un entorno que fixese que todo ese talento que temos todas e todos nos dentro pudese ser canalizado dentro do país. O máis valioso que ten Galicia non é o clima, non é o verde, non é o marisco, non é nada diso. O máis valioso que ten Galicia é toda a súa xente. E necesitamos un goberno á altura da súa xente.